Tenlle voz ao escano do señor Sánchez, por favor. Señor Gómez Alonso, non me vai dar tempo de falar da capacidade de penetración, e mira que o sinto, Está claro que alguén ten que decir aquí, por eso sí que se confrontan dous modelos, señor Gómez Alonso, aí teño que darlle a razón. Alguén ten que decir aquí o que se está analizando xa dende fora, e é analizar o que aconteceu neste país nos últimos 25 anos en materia de infraestructuras. Alguén ten que decir o despilfarro que supuxo e, evidentemente, a introdución da corrupción como elemento central para poder levar a cabo todo este roubo á cidadanía. Porque é certo, señor Gómez Alonso, que si se gasta en tres aeroportos que ningún dos cales ten conexión ferroviaria, en dous portos exteriores que están a 8 km e non teñen definida a conexión ferroviaria, si se despilfarran autovías que non teñen demanda suficiente, é evidente que se deixa de gastar noutras cuestións que sí que son importantes para a xente. Claro que si os recursos son finitos e por eso si se gasta nun lado non se gasta no outro. Decimos, non é unha circunvalación, técnicamente imposible que os cidadanes de Pontevedra vayan a utilizar este proxecto como circunvalación. Desde calquer punto teñen como mínimo que recorrer 6 km para entrar nesta vía de alta capacidade. Non é unha circunvalación. Por outra banda, resulta que agora hai que construir alternativas a AP9. Moi ben, primeiro regalamos de AP9 a unha empresa que saca moitas plusvalías de venderle así ninguna obra de mellora a unha empresa americana, e ora resulta que para solucionar eso temos que construir paralelamente a 10 km unha autovía para que poidan ir gratis os cidadáns. E por que AP9 teñen que pagar peaxes? Por que non se fai a AP9 libre de peaxes? Non sería unha solución ambientalmente moito máis respetuosa, socialmente moito máis xusta? Ou é que consideran vostedes que este modelo é racional e sustentable? Eso non o cree ninguén. Voces que teñen que entrar neste Parlamento xa están analizando que isto é un modelo insostible, que vai contra a cidadanía. Unha cidadanía, por exemplo, os membros da plataforma Salvemos a Fracha, que están só cando os gobernos fan oídos sordos ás súas demandas. Sós, porque non se escoita as alegacións do procedimento de avaliación ambiental, non é un proceso participativo. Esa xente ten dereito a decir en que quere gastar os seus cartos. Porque din, Vigo e Pontevedra son as únicas cidades que non teñen unha conexión libre de peaxe. Tamén Vigo, Pontevedra, Coruña e Ferrol son as únicas agrupacións urbanas dese tamaño que non teñen tren de cercanías en todo o Estado español. Tamén teñen, iso é moito máis barato, poñer cercanías na Coruña e Ferrol que só este proxecto de autoestrada. Con este recurso teríamos 13 cercanías que conectara Ferrol a Coruña e Pontevedra a Vigo. Non se quere simplemente porque, evidentemente, detrás hai intereses. Hai intereses e complicidades entre os gobernos e as empresas. Nada máis e moitas gracias.